Bueno, das caixas, pues tamén eu creo que a estas alturas está claro, non? Basta ver quen entusiásticamente demanda a privatización, dende o señor Botín, o señor González do BBVA, basta ver a señora Merkel, en fin, quen demanda a privatización das caixas para darse conta que estamos outra vez diante de unha decisión política do goberno para dar satisfacción a eses poderes, a banca, dende logo a gran banca española, a banca alemana tamén, non? Por tanto, nós seguimos dicindo que a Caixa debe manter o seu carácter social, que non é de recibo que se estén cambiando constantemente as propias normas dictadas polo Banco de España ou polo goberno para conseguir sí ou sí a privatización das caixas, e, por tanto, volvendo ao argumento inicial, sabendo quen quere facerse co aforro galego e para que, deberíamos reflexionar sobre a necesidade de opoñernos con uñas e dentes a esta decisión. A decisión do Goberno Central, a sociedade galega en xeral, os medios de comunicación, os partidos políticos, sindicatos, en fin, todo o mundo. Unha posición galega, eu creo que nos vai moito en salvar ou non o actual modelo de caixas, non? Pero volvo a decir, o que desde logo interesa a gran banca non é o que interesa aos cidadáns, eso está claro, non? E menos aínda aos cidadáns galegos.